Saber que tempo vai facer mañá ou na próxima fin de semana é algo que hoxe está ao alcance de todos simplemente mirando no noso teléfono móvil. Pero durante séculos, os nosos antepasados observaron a natureza para tomar decisións sobre os seus cultivos ou determinar se podía sair ao mar, por exemplo. As súas experiencias chegaron ata nós en forma de refráns ou vellas tradicións que hoxe carecen en boa parte de sentido grazas á ciencia. A observación do vento pode ser unha excepción, como nos explica Damián Insua, investigador da Facultade de Física na Universidade de Santiago de Compostela. Unha das, ferramentas que utilizaban era eso, o sea, interpretar de onde viña o vento. Entón sabían que se viña do sur, eso xeralmente, non sempre, pero anticipa un cambio de tempo, anticipa a chegada dunha fronte asociada a unha borrasca. E iso ten todo o sentido do mundo, por unha cousa moi sinxela. As borrascas nas latitudes, no hemisferio norte, circulan dende o oeste cara ao oeste. E ademais o vento nas borrascas xira en sentido antihorario. Por tanto, isto fai que, que nós, cando nos chegan borrascas dende o mar, dende o Atlántico, que é a dirección predominante da que veñen, o vento sexa sempre de sur ou de suroeste. Por tanto, sí, ese é un indicador real que eles tiñan para saber se iba a cambiar o tempo, se iba a chover. E realmente iso funcionaba, e funciona. O investigador asegúranos que a observación de astros como a Lúa non ten sentido á hora de facer un prognóstico do tempo. O mesmo acontece coas dores que anuncian mal tempo asociadas a supostos cambios de presión. Pero se hai algo no que Insua insiste é na falta de evidencia científica daquelas tradicións que intentan predicir o tempo dos próximos meses baseándose na observación de días ou períodos determinados. Intentaban facer algo que non se pode realmente, que é en base ao estado da atmosfera nun instante concreto, por exemplo, nun día determinado do ano, intentaban inferir como iba a ser o tempo 4 ou 5 meses despois. Isto non ten ningún tipo de sentido dende o punto de vista matemático e físico, pero é comprendible que eles o intentasen porque era superimportante como iba a ser a seguinte estación, por exemplo, para o cultivo, como iba a ser de chuvioso o próximo inverno, como iba a ser de chuvioso a próxima primavera. Entón, intentábano, pero sin éxito, porque é algo, en que eles non sabían, algo totalmente imposible dende o punto de vista físico. Damián Insua desmitifica tamén algúns dos refráns máis usados, como o que relaciona abril co mes de máis chuvia. Algo que pode ser válido no interior da península, asegura, pero que no caso de Galicia pode ser confuso, xa que o mes de máis precipitacións é decembro. O científico da USC cualifica de valiosa a chamada meteoroloxía popular, aínda que só sexa pola importancia que tivo para os nosos devanceiros. E tamén porque pode seguir sendo útil nalgúns casos, e para iso recoméndanos mirar sempre cara ao ceo, pola ventá ou cando saímos á rúa. Para predecir, incluso sigue sendo útil, ao mellor non a un día ou dous, pero a un período de tempo inmediato sigue sendo útil. Por exemplo, eu, cando estudaba meteoroloxía, tiñamos un profesor que tiñamos os ordenadores diante e nos dixo: bueno, a ver, decídeme se está chovendo ou se vai a chover en 5 minutos ou non. Todo o mundo foi aí e mirou o radar e mirou o satélite e tal, e dixo: por que ninguén foi a se acercou á ventana? Non? Entón, moitas veces o máis útil sigue sendo mirar ao ceo e mirar a ventana, polo menos a predición a moi curto plazo. Non?